que falta traballaron os alumnos de primeiro? A rancheira. Non. Sería sobre a veleira. Non. A certeira. O limoeiro. O pexegueiro. Almejo. Ah, sí. O figo na figueira. Edu, Edu. O figo contén vitaminas A e B. Ten potasio, calcio e magnesio, procedente do Oriente Medio. Os atletas comen figo a montón, grazas aos filósofos Dióxenes e Platón. O alumnado de primeiro vai nos deleitar coa canción e baile Enche a túa